Seguimos adiante, 11 da mañá, 14 minutos en directo en calquera momento do día, da tarde, da noite, da semana, que podes volver a ver esta entrevista e todas as entrevistas que sempre que temos convidados e convidadas nos nosos estudios. Alcaldes da comarca, outro día o de Padrón, o de Brión, hoxe o alcalde de Padrón, o cal lle damos a benvida a Anxo Arca. Moi bons días novamente, benvido a este estudio. Moi bo día, que tal? Bueno, antes de nada, lembrar os nosos ointes que hoxe temos unha estrea, unha colaboradora nova, un programa quincenal, La Intensidad, Julia Escobar, que nada estará por aquí, que nos vai traer diferentes convidados. Hoxe temos un guía oficial de Galicia que nos vai falar do Santiago menos coñecido. Interesante, 12:30. Pero agora toca o turno de falar de como van as cousas polo Concello de Padrón. Para eso convidamos o seu alcalde. Antes de nada, temos que falar dun triste suceso, tráxico suceso que ocurría hai pouco no Concello de Padrón. O que siguen as nosas redes sociais, o así o tivemos que trasladar, un accidente que se convertiu finalmente en traxedia, alcalde, recentemente, o pasado venres. Pois sí, digamos que foi unha traxedia en dúas fases, non? Ese incidente que hubo pola mañá con ese tractor, ese atropelo, e posteriormente pois tivemos que lamentar pois o falecemento, pois o que fora o causante dese accidente. Foi algo que conmocionou a todo o pobo, pero, en fin... Temos algunha novidade dese sinistro? Sábese algo? No, bueno, continúan as investigacións, é unha cuestión que teñen que determinar as autoridades xudiciais, pero en todo caso, pois, os afectados eran veciños de Padrón e, bueno, pois sempre afecta de unha maneira moi directa, non? Entón, pois, eu as miñas condolencias aos familiares e desexar tamén, pois, que esa persoa que fora atropelada pola mañán se recupere o antes posible. Sabese o estado desa persoa? O último que souben é que estaba fora de perigo, pero tampouco moito máis alá. Que se recupere. Imos falar de algúns dos asuntos que tamén tiveron bastante repercusión no que se refire no contexto da actualidade. Un titular que di algo así como que a alianza entre o BNG e o PP no Concello de Padrón fixo perder recentemente algo máis de 100.000 euros do POS, que así se denomina, ao Concello de Padrón. Alcalde, que ocurriu? Pois ocorreu algo que non é en absoluto frecuente. O POS nunca decaera en Padrón, nunca ninguén votara en contra do POS, e esta é a primeira vez que pasou. Eran uns 93.500 euros que íamos a dedicar a gasto corrente. Hai que decir que o POS de 2024 xa fora aprobado polo Pleno, non? O POS incluía unha serie de obras, algunhas delas entran dentro das cantidades. Sempre hai obras por maior importe do que finalmente ten o POS, non? Entón, pois agora nesta fase pois quedaban 93.500 euros e as obras que quedaban contempladas superaban ese importe. Entón, salvo unha delas que queríamos facer modificacións. Entón, tamén era un pouco unha falta de opcións, non? Pero, en todo caso, votar en contra de que un municipio reciba fondos para financiar, neste caso, como é gasto corrente, pois os servicios ou o mantemento ordinario das instalacións públicas municipais, pois non ten moito sentido. Isto é algo que intentan explicar os partidos da oposición, pero, claro, como pode axudar a Padrón perder 100.000 euros de financiación? É que é difícil contestar esa pregunta. A excusa que se dixo nese pleno, a negativa para sacalo adiante, que argumentario houbo? Que non se negociara. É unha cuestión que, bueno, causa casi risa por parte do Partido Popular decir que non se negocia un POS cando eles non negociaron nunca un POS. Pero que neste caso é que había pouco que negociar e, sobre todo, nin o PP nin o BNG puxeron sobre a mesa ninguna alternativa. No pleno non se falou absolutamente, non se dixo, alcalde, non queremos que vaya a gasto corrente, queremos que vaya a tal obra. Non houve alternativa, que podía ser valorada polo grupo de goberno. A ver, podría ser valorada. Claro, que meternos en obras de menos de 90.000 euros, claro, hoxe en día, cos precios como están, é que precisamente por iso nos non o propuxemos, non? E, sin embargo, en gasto corrente, pois mira, acabamos de facer a posta a punto de todas as escolas infantís municipais e os colexios para
as escolas infantis rurais, me refiro, para o inicio do curso, pois cambiamos as carpinterías, as ventás da escola de Extramundi, se pintaron pois máis de 10 aulas no Colexio Rosalía de Castro, se lle puxo o Parque Novo ao Colexio Flavia, se activou en todas as escolas. Pois eso vai con gasto corrente, me refiro. Pois estas son as cuestións que podemos afrontar con ese gasto. Eles podrían decir, bueno, pois aprobamos isto para gasto corrente, pero queremos que se faga tal cousa. Non. Ali o que se converteu o pleno foi pois nunhas acusacións e que xa se pasaron a cuestións pois moi persoais. Entón, cando en política se pasa a descualificación persoal, pois que bailan un pouco os argumentos. Sí, chegouse a ese momento de calificación máis alado político. Sí, sobre todo por parte do BNG. A mí se me acusou de dictador, de si necesito un psiquiatra, en fin. No pleno? Nas redes sociais, no pleno tamén. O deso de suxerir, bueno, eu non estudiei psiquiatría, me dixo a voceira do BNG, en fin, eu non vou entrar a contestar. Pero en redes sociais sí que se manifestaron opinións dese tipo. Sí, se xerou, pois hai un clima moi tenso no que o Partido Socialista pois non pensamos entrar, e dende o grupo de goberno que imos a seguir tendendo a man e, dende logo, traballando para que Padrón continúe un novo camiño, me refiro. Ninguén espera deste goberno que se perda en descualificacións e deixe de lado o que é o traballo do día a día. Pois non, nos vimos aquí a traballar. Entón, pois nada, non sei como irá o pleno ordinario que temos a finais deste mes, pero a intención deste goberno é continuar pois por unha senda de progreso con tranquilidade, con seriedade. Isto é unha chamada de atención de algún tipo? O PP que perdeu moitos anos de goberno en Padrón, o BNG que non está no equipo de goberno, pero quizáis polos parámetros que deixa a política hoxe en día son os que poden botar adiante diferentes asuntos para o benestar do Concello de Padrón, xa que o goberno actual está en minoría. Isto é unha realidade. Claro, aí claro, acusarme a min de ser autoritario, de ser dictador, que non teño maioría é un pouco absurdo, porque eu necesito do apoio de algún dos grupos, ou sequera da súa abstención, para sacar adiante propostas. Claro, me dice, no, que eu gobernei como se tuvera maioría absoluta durante todo este ano. Bueno, que eu non teño a culpa de que os concelleiros do Partido Popular fosen tan irresponsables de que nin siquiera acudiron ao pleno. Pero que eso saiu deles, claro. O señor Antonio Fernández, a señora Lorena Couso, o señor Pardo Andrade, non acudían aos plenos. Entón, claro, eso lle daba unha ventaxa certamente ao meu goberno, pero non estaba buscada. Do mesmo xeito, convocar un pleno extraordinario para axilizar, digamos, a incorporación dos concelleiros do Partido Popular que reemplazaban os que... Que xa volveron, que xa hai novo reemplazo, digamos. Claro, pero me acusaron de ser antidemócrata porque non convocar o pleno extraordinario. Que di a norma é que cando dimite un concelleiro ou unha concelleira, o seguinte toma posesión no seguinte pleno ordinario. Eso era o que ia pasar. Ni máis ni menos, é que o que di a norma, me refiro. E segundo, se demorou tanto en incorporar os concelleiros do Partido Popular é porque tuveron que facer correr a lista ata chegar ao último que pechaba a lista, que era Ángel Rodríguez Conde. Entón, o meu goberno non ten a culpa dos problemas que teña a nivel interno o Partido Popular. Pero, en todo caso, pois claro que forman parte da corporación e agora están todos aí. Pero vostede me dice que necesito quizáis máis do BNG. Bueno, eu depende para que tipo de proxecto, pois imagínate, agora temos sobre a mesa o proxecto de rehabilitación da primeira nave da Praza de Abastos que vai albergar... sería un consenso, pero... Claro, é que cando hai algo que é bo para o municipio, en principio, a mí me dá igual que me vote a favor o Partido Popular ou o BNG ou todos por unanimidade. Si é bo, pois, eu que sei, aglomerar unha pista, cambiar as carpinterías da Biblioteca Pública Municipal, como vamos a facer, é que hai cousas que son obxectivamente boas para o povo. Entón, aí... tampouco ten que pesar tanto así. Agora falamos deses proxectos, tamén vimos nesa colaboración de sacar adiante distintos proxectos en pro do Concello de Padrón. Necesitase colaboración de outras administracións moitas veces. Tamén reclamou recentemente que se mellore a Nacional 550, que é esa entrada clave, entrada e saída do Concello. Claro, a Nacional 550 é unha das arterias principais de Galicia e é unha das vías de comunicación principais para Padrón, sen dúbida. Date conta que temos unhas 6 áreas industriais que teñen transporte de mercadorías por estrada e hai moitos puntos nos que se ve que hai unhas deficiencias en materia de seguridade viaria moi notables, tanto
para peóns como para ciclistas, que hai moitísimos en Padrón, pois Dou sabemos. fe que vou moito a Padrón e a verdade é que moito ciclista. E tamén para o propio tráfico rodado. Temos moitos pasos de peatóns, por exemplo, que non teñen ningún tipo de sinalización, que só a marca viaria, que non están elevados, que non teñen semáforo, moitos tramos pois carecen de beirarrúas. Entón, bueno, eu creo que hai unha débeda histórica con Padrón en canto a inversión na Nacional 550 e por eso, pois, o xoves pasado, pois acudiron a subdelegado do goberno con autoridades tamén de Adif e do Ministerio de Transportes para afrontar estas cuestións que son tan necesarias, non? Especialmente nos centramos pois en a ponte, ese tramo a Ponte Padrón, que se veu sometido a un proceso de expropiación hai moitos anos, que quedou en nada e que actualmente, pois, en fin, vemos moita xente andando pola É perigoso, nacional. ese tramo, especialmente coñezo tamén ese tramo, Claro. é bastante perigoso Claro. e queda moi preto do que o núcleo máis Exacto, urbano, es non? que estamos falando de un kilómetro máis ou menos, 800 metros, que necesitaríamos de beirarrúas. De feito, falamos tamén de incorporar unha senda ciclista para que non teñan que ir, sabes que aí vai encaixonada a nacional entre dous muros e non é moi... Entre a ponte, vamos, claro. Entón, bueno, isto está sobre a mesa e nos estamos traballando para isto. Pois as melloras que necesita o centro de saúde, pois tamén, en este caso, dependen da Xunta de Galicia. Pois non sei, pois igual, quizáis 5 ou 6 veces lle solicitei unha reunión ao Conselleiro de Sanidade, o actual e o anterior, e non hai resposta. Non houbo reunión, nin resposta para unha reunión. Non houbo resposta a esas solicitudes que salen por rexistro de saída. 5 veces. 5 ou 6, polo menos, sí. Que se lle envía tamén pois, o documento no que bueno, pois hai un conxunto de fotografías, no, que amosan como está o estado de saúde, do centro de saúde, que non só afecta aos padroneses e padronesas, sino a toda a comarca. Esta é a situación que temos. Esta é a situación. O sea, que por riba da liorta política e da tensión política que se poidera manifestar a semana pasada, os problemas reais de Padrón van por outro lado. Que outros proxectos? Porque falaba de melloras nas bibliotecas, falaba de melloras noutras historias. En que está a traballar agora mesmo? Cales son eses documentos que ten en riba da mesa máis visibles no día a día? Temos moitos proxectos que son de mellora do viario, tanto en todo o territorio municipal, non? As nosas estradas rurais están moi deterioradas e, por tanto, temos moitos proxectos para facelo. Agora mesmo estamos aglomerando estradas en Carcacía, pero temos tamén, pois, como digo, levamos anos sen unha oficina de turismo. Está temporalmente alberga na Biblioteca Pública Municipal, pero o que fixemos foi un proxecto, vai a ir en fases, porque a nosa plaza de abastos é enorme, vos a coñecedes, non? Sí. Entón, a primeira nave, a que está máis pegada ao Paseo do Espolón, vai albergar tamén a oficina de turismo e con eso buscamos forzar un pouquiño a entrada dos turistas xa na praza de abastos. Xa na propia praza, non? Exacto. Mira, E dende aí é unha oficina de turismo que vai a ter pois un espazo para show cooking, para exposición, para degustación. E a partir de aí, pois, o resto de naves que se irán acometendo en diferentes proxectos, pois acadarán pois, que a Plaza de Abastos poida rexurdir, porque agora mesmo pois, tamén está aí para vela, está nun estado de deterioro pois, moi notable, non? É un proxecto importante. Agora mesmo, pois, esta mesma semana vai a quedar listo para execución perdón, o cambio de todas as carpinterías da Biblioteca Pública Municipal, que tamén levaba moito tempo sen inversión, e pintar tamén por dentro. O sea que, quero dicir, o goberno está traballando para mellorar moitos aspectos da nosa... Bueno, que se necesita en Padrón. Eu xa sei que Padrón necesita moito traballo. Eso xa sabía eu desde que estaba na oposición. E as cousas, pois, van, pois, quizáis... Para mí me gustaría que foran máis rápido. Pero a vida é así, e hai que ter permisos sectoriais. Sí, claro. A burocracia. O falábamos co alcalde, o seu homólogo en Brión, que a burocracia é un lastre para todos, para o que reclama e para aquel que intenta xestionar o máis rápido posible, que moitas veces
Claro, é que ao final as administracións intentan ser moi garantistas, pero date conta que en Padrón, polas características do propio municipio, cada vez que quero facer un proxecto nun lugar, me encontro ou ben con Adif ou con carreteras, ou con patrimonio, ou con Augas de Galicia, en fin. É desesperante, é desesperante. Por certo, falaba vostede dese enclave do mercado de Abastos, da Praza de Abastos, esas mellores, esa oficina de turismo, me parece unha brillante idea. Tamén hai un edificio de usos múltiples, o Carón, enfrente, non? Cun centro social e demais. Sí. Algo se comentou aquí de darlle un cambio novo, de convertirlo, ou igual que fixo Ames, nun centro de maiores, nunha casa dos maiores. Hai algunha novidade nese sentido? Non? Sí, é certo que o contrato da xestión da cafetería dese centro social, do auditorio, está excedido, non? E queremos darlle pois maior peso ao bo trato das persoas maiores, que eso que sexa un espacio para o seu esparcimento. Porque é unha cafetería ao uso, pode ir calquera Claro, persoa. agora mesmo é unha cafetería, é un uso normal e corrente como calquera outra, por tanto non ten nin bonificación de prezos, nin un trato sequera prioritario, claro, ou unha cortesía maior para os maiores. Non, nos queremos que continúe a ser unha cafetería pública, pero que haxa unha preferencia e que se centre un pouco nese trato, un espacio máis pensado para os nosos maiores e as nosas maiores que non teñen outra oferta deste estilo en Padrón, non? Entón, isto o acometeremos o antes posible, que pasa que como temos tantos proxectos en cola, claro, van saindo a ese ritmo, non? Porque que ao final non se poden sacar todos porque a Secretaría ten o persoal que ten, non? Pero sí está en mente iso, non? E bueno, e agora temos tamén outras obras en execución que non dixen antes, pois por exemplo en Fondo de Vila, ou estamos cambiando pois uns 150 metros de saneamento no campo do Souto tamén, que nos encontramos outro día un socavón de 2 metros de profundidade, o sea que o campo do Souto por debaixo hai que terlo moi controlado porque como o tubo era de fibrocemento, eso se deteriorou o tubo, foi traballando as augas que pasaban por debaixo, e nos demos conta de que había un boquete moi importante, entón xa cambiamos agora todo o que vai por debaixo do campo do Souto, desde onde está o Paseo de Espolón ata detrás do campo de fútbol, eso xa vai con tubería nova e, por tanto, eliminamos ese risco. Se está traballando en moitos sentidos, non? E recentemente o Concello de Padrón tivo o foco a nivel mundial do deporte, concretamente do ciclismo, unha xornada histórica, non? Dende logo. Estou falando da Volta Ciclista a España. É que pasaron xa canto 2, 3 semanas. Non sei. E ainda hai se sigue resaca, non? Claro, se sigue falando disto porque foi un evento magnífico que transcorreu sin ningún incidente. Tiñamos, a previsión era entre 6 e 9.000 persoas ali no entorno do campus tecnolóxico. Se sobrepasou esa cifra con creces e non houve ningún incidente porque estivo moi ben organizado. A noraboa e o agradecemento que me gustaría facerlle á Corporación Cortizo por esta iniciativa na que dedicou moito tempo, esforzo e recursos económicos e por parte do Concello tamén estivemos traballando conxuntamente ca Corporación Cortizo para dar a mellor imaxe de Padrón. Entón, logrouse, xa podemos dicir que se logrou. Eu creo que sí, creo que Padrón, pero tamén o resto de municipios polo que transcorría, pois por Rianxo, por Rois, por Teo, todos fixemos un esforzo conxunto para que todas as persoas que foron miles e miles que puderon vela por televisión tiveran unha experiencia boa e que sepa que o patrimonio natural, cultural que ten Padrón pois é algo digno de ser visitado e, por tanto, pois creo que ese éxito o recoñece todo o mundo. Permítame este chascarrillo, pero ten vostede así unha silueta moi de ciclista, señor Arca. Sí, como non sei se... Sí? Estábamos bromeando ali o día da volta, porque claro, o concelleiro de Deportes de Padrón, Luis Mariño, sí foi ciclista profesional, e ele é un tío moi grande e tal, e entón dicía, o alcalde ten máis pinta de ciclista, é pequeniño aí, delgadiño, pero non se me dou nunca polo ciclismo, eu desfruto enormemente e sei que é algo importantísimo para Padrón, pois que xunto con Pontareas, somos os dous grandes povos ciclistas de aquí de Galicia e a afección pois está aí se veo, non? Nomeou Rianxo como un dos puntos onde pasou a volta. Rianxo está das festas da Guadalupe, mañá é o día de Padrón en Rianxo, ou cando é? Efectivamente, mañá temos un día intenso no que a presencia institucional se refire. Temos pola mañá a inauguración do campus tecnolóxico Cortizo e pola tarde o día, os actos de conmemoración do día de Padrón en Rianxo, onde seremos recibidos, como sempre, con enorme hospitalidade.
todo o mundo sabe que Julián e eu somos compañeros de profesión, que temos pois unha gran amizade, unha gran relación de amizade, e, por tanto, sempre que Padrón acude a Rianxo, e penso que tamén sempre que Rianxo acude a Padrón pola Pascua, pois se sinten como na casa, e hoxe vai ser, bueno, mañán vai ser un día de grande ledicia. Pois mañá estaremos facendo radio dende o Concello de Rianxo, enviarelle saúdos da súa parte. Pola tarde estaremos, como non, vivindo ese día de Padrón en Rianxo nas festas da Guadalupe, que soe ser habitual. Vostede vai botar unha ollada ás festas do Concello veciño, porque ao final... Pensei que ibas a decir se iba a botar un baile. Tamén. Non adoito bailar moito, que xa che decía antes fora de micro, dende que rematei a carreira, a festa, pois unha caída drástica de festa, verdade, porque non teño moito tempo e acabo o día realmente canso, non? Pero sí, onte e antes de onte tamén estiven por Rianxo dando unha volta ca miña compañeira e sempre é fantástico ver como o traballo, pois neste caso da corporación, bueno, do goberno de Rianxo, pois configura unhas festas xunto ca, creo que ali organiza unha comisión, senón estou seguro. Sí, a comisión da Festa da Guadalupe, da Festa da Guadalupe, non? É un formato diferente, non? Pois sabes que na Pascua organiza todo o Concello. Sí. En Rianxo leva pasando así dende hai moitos anos e funciona ben. Eu vexo que a programación, hai festas, hai pequenas actuacións en moitos lugares, o reparten moito, e a verdade é que é unha delicia. Pode ser un estudo do propio Concello de Padrón de reconvertir a organización das festas? Pois non o sei, a verdade. Non nos metemos aínda con eso porque temos tantos traballos sobre a mesa que a veces non vamos a abarcar máis do que podemos, non? Pero nós en Padrón tamén intentamos levar algunha orquesta detrás do campo de fútbol, non? Para repartir un pouco máis. Un pouco. Claro, e que toda a hostelería teña oportunidades de traballar ben e aproveitar os espacios que temos, non? Pero, claro, eu tamén invitar a todo o mundo a que vaya a Rianxo, que estes días fermosos que están, a verdade que ali se está increíble, é un pouco difícil coller unha mesa nunha terraza, xo comprobei onte, porque está ata arriba, ateigado de xente pasando ben. Eso é verdad. E xa derradeira, alcalde de Padrón, o seguinte pleno, cando se vai celebrar? É o derradeiro xoves deste mes. Derradeiro xoves deste mes, hai algún punto xa que poda adiantar, algún punto clave que se vai que agarda tamén dese pleno, porque ven dun pleno bastante tocado e polémico. No, en principio debería ser un pleno tranquilo en canto a propostas, é un pleno moi de trámite despois do verán, pero non sei aos grupos da oposición como van a vir, non? Eu espero que se poida desenvolver xa un pleno de normalidade, nun clima de cordialidade, porque isto é unha evidencia, pero se pode manter a cordialidade aínda non estando de acordo nos plantexamentos de cada quen. Creo que é o que debería pasar, non? Pero, en fin, agora eu teño que sair unha viaxe institucional, pois na última das citas dun programa europeo que ten Padrón para poñer en valor a identidade europea, a conciencia europea, un encontro no que participan máis de municipios de máis de 16 países. Se celebrará en Riga entre o 18 e 22 deste mes. Entón, eu estarei ali. Espero que o clima se desinflame un pouquiño e despois chegar ao vindeiro pleno ordinario con tranquilidade e volver a unha normalidade institucional que permita que nos relacionemos con tranquilidade, que todos poidamos aportar e todos nos respetemos. De todo o que se dixo a todo agora, incluso as redes sociais, que son a veces moi incendiarias, segundo quen escriba, aí vostede ten unha línea roxa de aquel que pase de algún límite ou poder utilizar a xustiza, se se cabe, ou denunciar, ou pretende... A ver, que non se pode decir de todo. Do que se dixo a todo agora, hai algo que especialmente lle moleste, que mellore tomar prudencia e que se deixen de vertir este tipo de opinións. Esta entrevista estou convencido que va a ser moi escoitada. Non sei se quere aproveitar. Penso que sí. As persoas que me coñecen saben que son unha persoa tranquila normalmente. Eu non alzo a voz, escoito. Non teño por que estar de acordo con todo. Ninguén está de acordo con todo. Evidentemente. Pero, claro, eu creo que algúns dos integrantes da corporación debe ter máis mesura, debe ter máis tranquilidade, porque alzar a voz ou pasarse a descualificación persoal non é o que a ciudadanía espera de nós, non? Entón, eu non vou a entrar en contestar determinados
mensaxes que, digamos, que manifestan pois, un odio pois, que xa vai máis alá da propia acción política, non? Entón, eu son un progresista, eu miro cara adiante e, por tanto, non me deixo tampouco enganchar, porque moitas veces tamén a xente intenta buscarte, non? Para que saltes e tal, non vou entrar aí. Bueno, pues vámonos a deixar aí. Mellor. Anxo Arca, alcalde de Padrón, mañá coincidiremos no querido concello tamén de Rianxo, aproveitando ese día de Padrón en Rianxo. Sí, Allí estaremos. Engadir unha sí, cousiña, por porque favor, claro, a semana pasada, pues marcado por finalizou con este tráxico accidente, esa tensión que se xenerou polo tema do pleno extraordinario, pero houbo un evento que eu creo que engrandeceu o noso pobo e que xerou grande consenso, e é pois, o nomeamento de Alberto Rey como peregrino de honra nun evento nun acto que foi moi solemne, pero tamén moi tenro, non? E que encheu a Iglesia de Santiago de Padrón de xente que sabe que a trayectoria e todo o empeño e profesionalidade que pon Alberto no seu traballo pois é importante para Padrón, que fixo que Padrón acadara pois un desenvolvemento turístico, un planexamento turístico pois de primeira orde, non? Entón, unanimidade, sumámonos os parabéns a Alberto, pois eso, unha das noticias tamén recentes que casi pasamos de largo e que estivo ben ese apunte, alcalde. Graciñas por vir ata aquí. Pois gracias a vos. E que pase boa semana e mañá topámonos en Rianxo para celebrar o Día de Padrón nesa localidade. Pois ali estaremos. Moitas Graciñas, grazas. Anxo Arca, alcalde de Padrón con nós.